Mira, por favor. En noviembre de 2012, o Gobierno Central do Partido Popular advertía no seu Real Decreto 28/2012 do que pretendía perpetrar uns meses máis tarde. Na disposición final primeira deste decreto de 5 páxinas, abrían vostedes a porta o repago da farmacia hospitalaria, modificando a Lei de Uso Racional do Medicamento, equiparando as dispensacións hospitalarias ás ambulatorias de primaria e así preparando xa o futuro repago. O 19 de setembro de 2013 publicaban no BOE o desenlace a modificación do financiamento das prestacións farmacéuticas hospitalarias, é dicir, deixar de financiar públicamente como un dereito e trasladar este gasto aos petos das enfermas e enfermos de cancros graves de próstata, rin, mama, leucemia, tumores cerebrais, hepatite reumatoidea, hepatite C, citomegalovirus, etc. Un repago do 10% de atacado como a 20 euros por envase. A partir de aquí, protestas de profesionais, pacientes, protestas políticas, sindicais, veciñais, o goberno, tanto central como a vostedes, mesmas e mesmo, recoñeceron que o aforro era nulo, evidenciando o seu cinismo en materia sanitaria, cando justifican todo con conxecturas económicas. Pese a que moitas comunidades autónomas, incluso algunhas do propio PP, dixeron que non ían aplicar este repago. Adiante, pese a recoñecer que máis que nada vai ser un gasto. Adiante, pese a que toda a comunidade está en contra. Adiante, xa non sabemos case ni por qué. E dixo o señor Feijóo, que é experto en demagoxa, como vimos esta mañá, que non seramos demagogas e demagogos por criticar este repago dicindo que non ia ser para tanto e que os pensionistas só ian pagar entre 8 e 60 euros, como se isto fora pues, unha menudez a poucos cartos. Como se estivesen que estar agradecidas e agradecidos porque vostedes pues, non lle sube máis este repago cando todo agora este servicio era gratuito. A señora xerente do Sergas Nieves Domínguez, a súa número 2, exactamente a que ocupa o cargo que vostede tiña cando o seu marido cedeu de maneira irregular o posto de xefe de servicio feito polo que vostede se nega a dar explicacións, vimos agora que vostede contesta en terceira persoa como se a cousa non fora con vostede. Pois a señora Domínguez dixo a finais de xaneiro que non descartaba as palabras de Feijóo, que dixo que era posible que estas medicacións fosen dispensadas nas farmacias a pie de rúa, ocultando que vostedes xa tiñan mercados de PV, aparatiños para pagar coas tarxetas bancarias dentro dos hospitais, e ocultando que se vai a ter que facer o previo pago antes de que sexan proporcionados os medicamentos. Que ten que dicir a iso, señora conselleira? Canto vai custar? Que vai facer negocio con iso? Dende logo, nos moito nos tememos que instalar este sistema de cobro sirva para repagos futuros nos hospitais, como se fosen centros comerciais e non lugares onde unha e un vai a cenar.